Ola amigos, amigas, benvidos unha semana máis o Como que non. Xa estamos a 20 de outubro. É o programa 295º e acaba de chegar directamente do bolo na Sala Supersonic. Claro, ven cunha forza inusitada Ari Magritte porque acaba de facer un concerto. Está aquí con Pero nos. non recolleu, entón. Sí, Viu directa. Non recolliches nin nada. Recollín. Pero mira que brazaco ten. Un aplauso forte para Ari Magritte que está con nos. Bueno, teño tamén hai que dicir a xente a audiencia do Como que non da Radio Galega que teño outro lado do fío telefónico un amigo colaborador do programa co que imos falar en 2 segundos, pero antes de nada, que tal o concerto, que tal a experiencia, todo ben? Foi super chula. Que ben, Sí. que ben. Sí, sí, pois, Máis xente da que agardábamos e Bueno, todo. pois nada, pois Hai iso. que dicir que funcionou o programa da materialización, da monetización. Claro, a ese numeroloxía, funcionou, todo iso. En sí, que sí. canción sentiches máis cómoda? A última sempre é máis guai que a que facemos interactuar o público. Que ben, iso Sí, é bonito. sí, Bueno, sí. agora imos falar do concerto por riba, pero é que está escoitándonos directamente, creo que está en Ordes, pero vou concretar se isto é así, o noso grandísimo director de contidos, amigo e a sazón compañeiro Fran Rodríguez. Moi boas noites. Moi boas noites, Carlos. Un aplauso para Fran Rodríguez. Bravo. Referente. Que tal? Pillavans. Pois moi ben, moi ben. Mira, xa dixemos a semana pasada que estabades, non sei, ao mellor metín a pata, pero digo que estabades adiantando xa a produción de Hit List con H non intercalado, pero sí sonoro. Bueno, é unha tema que tivemos a semana pasada, cousas nosas. Os H sonoros. Ves, pero o H aí tamén é sonoro. Claro, Hit Sí, List. é o mesmo que da semana Xa o pasada. dixemos a semana pasada. Ah, non, pero eu perdo memoria. Vale, bueno, Eu en fin. non lembro. Non, Ti non estabas porque chegaches tarde. Estabas distraído. para que reter cousas no disco duro que non vou utilizar? No, espera un momentillo, Fran, que vou falar con Dani Lorenzo. O sea, non nos lembras, é dicir que nin sequera escoitaches o programa que está colgado na Galega Audio xa desde Non, pero eso é porque son unha persoa de idade decrépita. Ah, vale, vale, que vale. peches. Vale. Para Danio como que non son ingresos pasivos. Claro, normal. Sabes se queda moito para rematar a temporada? Pois queda, para rematar a temporada, quedan exactamente 34 programas. Vais a facer longa. Bueno, pois vou falar con Fran Rodríguez. Fran Rodríguez, antes de que, porque xa ves que non seguimos igual, estamos falando contigo, pero non che facemos nin caso e non pode ser. Non vos preocupedes. Eu estou moi entretido porque estou máis aló de Ordes. Como que máis salo de Ordes? Sí, no lugar de Leira, que é onde estou exactamente, a pé da carretera nacional. Sí. Por onde pasan moitísimos camións. Estou aquí nun coñecido hotel. Remata a frase. É unha maravilla porque é como San Telmo punto de encuentro. Bueno. É dicir, aquí hai peregrinos, ordenses, coruñeses, pontevedreses. Vale. Qué bonito. Hoxe desayunei, hoxe San tomei Telmo. o almorzo con xente de Xapón, que está moi ben. Que me estás contando? Bueno, pero Mira que talejo, Crisol, Carlos, é un crisol. crisol de razas, encrucillada de camiños. É unha cousa maravillosa. Gústame moitísimo. Só falta o mesmísimo diaño. Bueno, tampouco. Para facer un pacto destes de quero tocar a guitarra, véndoche a miña alma. Moi do blues. Mira, Robert Johnson. Dende ali ves as portas de Tannhauser. Vexo, bueno, vexo amigo, vexo cangas, vexo absolutamente de todo. É unha pasada, pero sí que é un ambiente así un pouco Pet Sematary, é de dicir, Sí. pola afluencia de camións e tal, aquí hai moita baixa gatuna. Bueno, xa sabedes. en fin, pois perigo. Aí tocasme xa a pataca, Porque Perigo, baixas gatunas. perigo, Carlos, non podes pasar por aquí. Non, Perigo, Carlos. pois mellor non paso. Unha cousa que dicía que a semana pasada adiantamos un pouco o concepto de que creo que está xa cunha produción avanzada de Hit List, que xa o dixemos. Moi avanzada xa. Bueno, Xa temos aí as campaniñas soando, así a altura da Caluga, moi pretiño de comezar a facer a versión de Hit List en Galicia, que a verdade é que pinta moi ben. Que guai. Digo porque o mellor a xente vai preguntarse se por Fran Rodríguez nos vindeiras semanas e o mellor non nos recuperamos de todo ata o programa 300.
Vale, que quedan 5 programas, entón, bueno, pero que saiba, intentaremos falar con él, pero sabemos que as vindeiras semanas van ser de moito traballo, nos botamos moitísimo de menos. Podes facernos podes facernos un adianto no caso de que veñas, de que esteas aquí, que o mellor por datas, polo que ti máis eu comentamos, pode que esteas aquí físicamente con nos no programa 300. Faremos, claro, un museo mutante especial. Sí. Hai algunha novidade que teñas ou que teñas pensado traernos? Algún avance? Teño moitas cousas que traer, algunhas moi grandes e algunhas moi novidosas, pero non quero adiantar moito porque teño varios paquetes aí tremendo a puntiño de chegar. Quero saber que ven neses paquetes misteriosos e se vos parece o revelaremos un pouco de cara ao 300, que estaría moi ben. Hombre, eso estaría moi ben. Hombre, xa, a ver, de cara ao 300, isto é pasarse da raya, eu xa o sei, o que che vou dicir. De cara ao 300, sería maravilloso. Sería maravilloso. De cara ao 300, estás aquí. O camión, Carlos. Bueno, que vas ao camión. Vale. Cuidado. Estás como os reporteiros do telexornal que están na rúa grabando o temporal. A reportaxe e dis, no, cala, Roberto, que non podo falar agora, que pasa o camión. Sabe? Bueno, isto pasaba moito. Bueno, digo que o que sería fenomenal é que un deses paquetes que te chegue non o abrises, pero non o sobre tampouco. Que non o abrises. Un unboxing. Que cando cheguemos ali en Lagulet no programa 300 leves o sobre, nos tapamos logo o enderezo para que ninguén saiba onde vives, pero é a radio, non pasa nada, pero quero dicir, abrimos e a ver que tes, e tamén vemos a ver a cara de Fran Rodríguez, que sendo unha data tan especial ese programa 300, pois facemos un museo mutante unboxing sorpresa total. Que che parece? Veña, fantástico. Vale, bueno, pois entón se temos ese unboxing sorpresa, o mellor non escoitamos a Fran ata o programa 300, ata dentro de 5 programas, pero de todos os xeitos sí que saberemos del, e xa nos prometeu que en canto remate as súas cousiñas con Hitlist, pois xa volverá con nos a estar no como que non. Fran, que non teña de ninguna dúbida. Que saibas que a ver, se non morro atropelado por algún camión. Bueno, home, non fastidies, tío. Salvará ben o cruzar. Se morre salvando un gato, vale. Sí, bueno, non, tampouco iso. Quero dicir, lembra moi ben o que dicía Gloria Fuerte. La gallina papanata, le gusta la sandía. Iso non. Iso tamén podes lembralo. Pero Gloria Fuerte decía, mirad, no crucéis atolondrados, mirad bien a los dos lados, que en la jungla del asfalto los tigres son autobuses y los leones son autos. Pues eso. que nada. Grandioso, Carlos. Bueno, qué boa referencia. Bueno, pues nada. Fran, fresca. Fran, se le hai moitos camións, comerase ben, non? Vou vos contar unha cousa totalmente real. No sitio no que estou, cando pides, eu pido, pero, a ver, rogando, é unha cousa xa de por favor, clemencia. Pido, por favor, poderíades poñerme un plato un pouquiño máis pequeno, un medio bocata, e directamente contestan que non. Que non. O sea, que pasan de min. Entón, é unha cousa desas que son esta maravillosa terra podemos vivir aínda. Teño tamén un compañeiro aquí que é o verificador do concurso que ven de Madrid e, bueno, está collendo kilos, non sei se volverá a Madrid. É zapatero? Digo, porque como é verificador de concurso... non é zapatero, outro señor, vale, non. Outro señor. É que zapatero é verificador, ás veces, tamén, de cousas. Vale. Preguntaba. Pois iso, que este home non sei se sairá de aquí. Ahora mesmo estou vendo comer un bocadillo de salchichón, que son dúas barras. Efectivamente, ten o tamaño pois de un rapaz de 4 ou 5 anos, o bocata. Bueno. Claro, é que se te descuidas, cando queres sair, xa non cabes pola porta. Claro. Efectivamente. Bueno, así fixeron con Hansel e Gretel. Eu non digo nada, pero eu unha vez comín ali e logo en Ryanair fixeronme meter nesa cousa. En fin.
Bueno, Fran, Ai. deixámoste cear que xa teas tarde de carai tamén, Voto vos de menos, non pensedes. Bueno, pois nada, moitos bicos apertas de parte de todo o equipo. Vémonos, se todo vai ben, no programa 300. Un aplauso para Fran Rodríguez. Grazas, Fran. Gracias, ofertas. Ai, Fran Rodríguez, moitísimas grazas que nos acompañou hoxe nesta edición especial adianto do Museo Mutante. A verdade é que, coñecendo a Fran, vai facelo e se trae o sobre de correo sen abrir e abre aí e non sabe exactamente, porque ademais o bo que ten Fran é que como pide tantas cousas é probable que unha das cousas que lle chegue non saiba exactamente, pode estar dubidando entre varias e ver tamén a cara esa de neno no Día de Reis, de que mola moito e que a comparta co resto do equipo, pois vai ser fenomenal. Fran Rodríguez, lembramos, está traballando duramente en Gildis, que vai sair próximamente na Televisión de Galicia, que está dirixindo maravillosamente como sempre fai el. Se todo vai ben, como ben dicíamos, no programa 300, dentro de 5 programas, estará de volta no Como que non. E como xa pasaron, pois, home, son as 12:15. 12:15 pasadas, é un bom momento para poñer a sintonía, porque, home, senón vai pensar a xente que non temos sintonía. E a sintonía a xente pregunta: "Oe, que chula, como me gusta a sintonía, que canción é?" Pois é esta. Como andamios, como que non, estamos no programa 295 do Como que non, 295 programas que se di pronto. Bueno, dice máis pronto 6, como ben dixemos a semana pasada. Que bo número 6. É moi bo porque hai cartos esas cousas. Bueno, temos o equipo, hoxe xa temos a Dani Lorenzo, que non pode contar o de Berto Romero porque eu quero rematar a temporada. Foi moi desagradable. Bueno, en fin, xa, bueno, se tal Pero despois. como caberá tanta maldade nun corpo tan pequeno? Porque Bueno, tampouco tan pequeno, non? Bueno, en fin, grande nariz. imos deixalo aquí. Non te quentes, porque ademais despois temos problemas, quítennos o programa, que poden quitárnoslo igual. Pero bueno, pero que sexa por decisión propia, non por Berto E Romero. así remataría a temporada? Se quitan o programa agora, sí. Pero quedaríamos en a festa dos 300. Eso claro, pero claro, quedaríamos en unboxing, ese claro. Fin de ano. Bueno, ti mesmo. Bueno, no hai que agardar un pouquiño. Imos en xaneiro imos por Berto Romero. Vai pensar agora, vai reflexionar, vai a silla de pensar, como di a cadeira de pensar agora Dani Lorenzo. Mentres tanto, imos facer, como sempre, unhas efemérides aleatorias coa axuda de Ari Magritte, que vai axudarnos con o noso xerador de números aleatorios a buscar a data. Cal é a data, o día? Bueno, non pode ser. Que? Outra vez. Cal? O 15. O 15? Os dous parrulos. Sí, señor, efectivamente. Pois nada, sae moito, como se xa xaneiro outra vez. E a ver que me sae, veña. Se sae xaneiro outra vez, é que estou a darlle mal. A ver. Porque, bueno, non, o 6. O 15, o 6, claro. Que bo número, 6. Aí estamos, seguimos co 6. Eu sabía que se non saía un, saía o 6. Un día despois da Ímonos miña comunión. forrar este ano porque o 6 trae moita prosperidade. Claro, bueno, é que houve unha pregunta de, claro, que como non viñeches, escoita o Capelán, podcast. aí, tes A que Galega darlle a Audio, play. cando remata o programa, directamente está en a Galega Audio, vale? Logo xa che contamos. O 15 de xuño é o 166º día do ano no calendario gregoriano. 6, É o 167º nos anos bisiestos. Claro. Pasaron moitas cousas ese 15 de xuño. Por exemplo, o 15 de xuño de 1492, en España, os reis católicos aproban a capitulación para enaxenar os bens que cederan a Boabdil e os que antes posuía o propio Boabdil na suma de 80.000 ducados. En 1492 temos unha data, temos xa a portería baleira. Vamos. Remata, Pini. Está o porteiro tirado no chan que se acaba de escordar un nocello, está agarrando. ¡Ah!
É o tipo para tirar. Digo que temos unha data, temos un acontecemento de mellor analista. Ai, todos estamos... E que aparte, todos estamos agardando ese momento e o problema é que carallo vai dicir que este é o problema. Digo que xa temos o mellor analista deste lado da FM, Alejandro Martínez Pini. Los seus amigos. Alejandro Martínez Pini. Como Guajiro, sí. Guantanamero. Digo que o 15 de xuño de 1492 en España os reis católicos aproban a capitulación para quitarlle os bens que cederan a Boabdil e os que antes posuía na suma de 80.000 ducados. Que queres dicirnos? O Boabdil usaba moitos vedetes, así que... Sección de Fini. É que eu Vamos sabía. decir que era un home constricto. Como unha Que non boa. sabía que decir. Ai. Vale, moitísimas Unha grazas. efeméride Pini. xámalan un pouco, Sí. porque agardábamos unha cousa, raga. Eu sabía que non ia ir polo tabaco fijo, pero, en fin, que íamos facer? Bueno, tiñamos uns tobólogos pendentes. Non Veña. sei se nos temos concurso. Bueno, podemos recuperar os tobólogos da semana pasada, Pini. Se recuperamos a sintonía, temos, veña, 6-7 minutiños Veña. para Que falar arriscado eres, dos tobólogos. É que a verdade é que directamente deberíamos ir ao concurso TQN, pero Sí, o mellor sí. temos un pouco de tempo. Se vos é que non vai, bueno, vou facer unha cousa. E non Espera, é mellor Pini. facer o concurso despois. Imos facer o concurso. Eu non quero Sí, organizar pero o... tampouco, pero... Pero ¿Quién que- eres tú para organizar nada? Bueno, Onde hai patrón non manda mariñeiro. non, pero aínda que isto Cando o patrón está un pouco desorientado... No, vou dicir unha cousa, a pesar de que este programa é unha dictadura absoluta, ás veces escoito o equipo, entón, pareceme ben o que están a dicir, polo tanto, imos facer primeiro o concurso e despois, se dá tempo, facemos uns tobólogos con Ari Magritte. Mentres tanto, estou a colocar Explica todo. rápido, entón, rápido. Sí, non vou explicar rapidísimo. Home, cando se deu unha ocasión na que eu non explicase Bueno, eu a rápido. última vez que estuve aquí estaba cagada e saquei unha puntuación maravillosa. Bueno, pois- E agora vou ir de sobrada e vou Bueno, aquí tas. A ver que acontece porque é o momento do concurso CQN. ¡Vamos que non presenta a concurso CQN con Ari Marí! O concurso CQN é un concurso que ten dúas partes, a primeira e a segunda. Porque nun principio os guionistas pensaron que tivese dúas partes, a cuarta e a sexta, pero non estaba ben. Entón, decidiron quedar coa idea original e imos coa primeira. A primeira é un acumulador de puntos e como o ano pasado, vale? Igual tes 30 segundos para enumerar o que che toque. Como este ano ides pasar polo como que eran 15 convidados, temos varias propostas do 1 Outro ao 15, 15. outro 15, non para de sair o 15. Pero, como xa pasaron por aquí dous convidados, hai dous números que non podes escoller, que son o 3 e o 13. Entón, calquera outro podes escoller. Mentres vas pensando, me cubrides un momento, Número vou coller ata canto. do 1 ao 15 menos o 3 Vale. ou o 13 O por 4, momento. o 4, 4, vale, vou coller un bolígrafo que teño aquí ao lado. Seguimos, cúbreme un pouco. Ah, non, está aquí, ves? Vai coller o polígrafo. O polígrafo, polígrafo. como Miguel Lago. Como Miguel O Lago. polígrafo Lago. Vic. No, como Julián era? Lago. Julián Lago, Miguel Lago e Miguel Lago é outro lago. O número 4. Sí. Vale, pois o número 4 vale. Bueno, a ver, Sí. bueno. Bueno, se pillas beta, xa está. Se pillas beta, cando dicimos se pillas beta é Xa, que é que- pensa ben que xa. non ás veces dunhas saen varias, Xa. Meu pai pillou beta, pero o que triunfou foi o O VHS. VHS, o sí. meu Pois tamén. a min pareceme que... Pois eu teño un amigo que colleu un vídeo 2000, ou seja que aínda tiveste sorte. Sí. Porque Pero ese sí os que foi- tiñamos beta sempre podemos dicir, pero é mellor. Sí, máis calidade, non? Podemos ver nada en mellor calidade. Sí. Bueno, pois tes
30 segundos para dicirnos títulos de películas de animación. Podo cambiar de número? Non, títulos de películas de animación. Falamos de Sí. calquera tipo de Sí, animación. sí, sí. Pode, por exemplo, coller unha saga de películas e decir o título Claro. un, dous, número. vale. Correcto, Pero- vale. Títulos de películas de animación. Vale. Falamos de Necesito películas. axuda, pistas. Bueno, no. Axuda. Esta serio. en principio. Sí, vale. Esta en principio tes que Vale. facela ti só e tes 30 Sí. segundos. Xa estamos dando tempo para pensar. Non, pero non, E porque se me pensa esquecen. que hai moitos clásicos, hai Xa, películas xa. de animación 3D. Sabes de que me estou a lembrar? Non digas nada, non sexas veña. Porque teño a imaxe da película, pero non o título, que é o que a mí me falla Bueno, sempre, veña, o título. veña, moita O sorte. nome. Ao mellor sae algún cabaleiro destes a axudar. En fin, Teño que coller... non collas nada vale, polo vale. momento, Venga. solamente céntrate en 30 segundos en dicirnos nomes e dicir títulos de películas de animación. Tempo. Up, Inside Out 1, Inside Out 2, Cenicienta, La Bella y la Bestia, Blancanieves. Blancanieves, Los Literaritos, ostras, Pulgarcito. Os Pitufos, En busca del Valle Encantado son 15. Busca do Valle Encantado 1, En Busca do Valle Encantado 2, En Busca do Valle Encantado 3, En Busca do Valle Encantado 4, En Busca do Valle Encantado 5, En Busca do Valle Encantado 6, En Busca do Valle Encantado 7, En Busca do Valle Encantado 8, En Busca do Valle Encantado 9. Vale, tempo. Son 15. Un aplauso para Ari Magrín, que non me fixo mal, Gracias. Imos de aí. Dixeches que valía. Para compensar é un título moi longo tamén. Sí, Tamén é certo, é verdade, porque se tamén é chega a ser certo. Rocky, se Rocky de, Rocky chega a ter 1, Rocky 2, Rocky 17. Bueno, estou contando. Que estaba Temos xa. finalista. Cantas dicías que tiña 15. 15 Sí. en busca Que é o día do 15, hoxe. en busca do 5 máis 1, 6. En busca do Vale Encantado, piecitos todo isto. Pois as respostas correctas que fixo Ari Magritte son 15 concretamente. Tocal, agora sí, xa tes 15 puntos. Con estes 15 puntos vas xogar durante o resto do programa. Creo que máis menos coñeces as regras porque son moi semellantes ás do ano pasado. Hai unhas pequenas variantes, pero explicámolas agora porque chega o momento das apostas, das preguntas e do sobre sorpresa. Veña, dai aí, Pini, por favor, veña. Logo contoche unha cousa, por certo, que pasou con teu concurso e que afectou o A concurso xeral. Non, o que pasou no día que viñeches concursar afectou o concurso polo resto da temporada, pero xa che direi o que, pero Sí, por favor, quero saber. despois, cando sí, vayamos avanzando no concurso. Sí. Sabes que tes 5 roldas, son 5 preguntas, temos 6 sobres, Sí. en cada pregunta, en cada sobre hai un tema, en canto escollas un sobre, tes que apostar calquera destas puntuacións que tes diante, 2, 4, 6, 8 ou 10 puntos, e son obrigatorios como o ano pasado os sobres sorpresas. Pero, nesta ocasión, son obrigatorios na segunda pregunta e na cuarta pregunta, e cando chegues á quinta, dependendo da puntuación, imos vendo que faz co sobre sorpresa. Vale. Tamén tes unha axuda, xusto aí nese folio, Sí. tes na parte de abaixo Sí. todo o que contén o sobre sorpresas para que tamén vayas xogando e Vale, vayas vendo a que ver. che queda ou non, vale? Sí. Pois veña, dito isto, que foi bastante rápido hoxe porque Ari sabe como xoga, E o azul. O azul, veña, pois imos ver que temática temos no azul. Cine. Pois temos cine. E tes 2, 4, 6, 8 e 10 puntos. Canto apostas polo cine? Aquí poden axudarme, non? Aquí xoga contigo todo o equipo. Todo Do como equipo. que non? Bueno, entón imos lle dar o 10. O 10. O 10, Así, veña, sen presión. a tope. Sen presión. Bueno, pois como tes... Eu viñen aquí a Esa xogar. carteleira do mes. A ver se recollín Vai rápido tocando, para sí. nada, Vai non? tocando a carteleira do mes. Moi ben. Imos, aparte claro que cadra un día, imos poñer algo para ambientar isto do cine, Pini, veña, a ver. A ver, en realidade non é a banda sonora de ninguna película, pero sí que é unha banda sonora dunha película que se estreou no pasado mes. Bueno, dunha das moitas que se estrearon desta saga, Transformers,
Como me facía gracia escoitar esta sintonía da serie animada dos anos 80, pois imos comezar coas preguntas porque chega un clásico xa neste concurso, ordea de máis antigo a máis moderno as estreas destas películas de setembro de 2024. Imos aló e imos ver se esquen de adiviñar a orde correcta de máis antiga a máis moderna. As películas son Beetlejuice, Beetlejuice. Non fales con extraños. Transformers 1. Soy Nevenka. Cal foi a primeira que se estreou no mes de setembro e cal foi a segunda, terceira e a última. Son todas de semanas distintas. Eu creo que é a orde correcta, a que dixo. Sí, o Beetlejuice é a que A teño primeira, clara. sí. Pero despois o resto xa... Sí, Vale, eu creo pois que é a orde deixámolo correcta. así. Deixámolo así. Beetlejuice sería a primeira. Sí. Sí. Despois... No hables sei, con extraños, eso, non fales con despois extraños. Transformers e despois Nevenka. Sí. Soy Nevenka. Estades moi seguros. Dani Lorenzo bastante sí. seguro. Eu menos, pero Dixo como como- confío 100%. Tal Como cual. está así Sí. posto, Sempre me vai ben confiar como en... está posto nesta orde, dixo, pois seguro que o fixo para despistar. Non, o que pasa é que o sabe. Sabe que sabe que Eu é creo así. que sí. Non hai ninguna na que dubides. É que está dándolle moitas voltas. Sí. Non, é así. É así, eu Sí, xuraría... non, é distinta actitude. Encántame. Menos mal que Pablo, temos aquí tamén equipazo. aí está, o analista mental tamén ten que facer o seu É totalmente traballo. distinta Vamos. actitude. Sí, total. Entón, como quedamos? Quedamos así. É así. No, Quedamos porque a como é 10. distinta actitude, quedamos Sí, así. quedamos Sí. así. Eu vou confiar no equipo. Beetlejuice, non fales con extraños, Transformers 1 e Soy Nevenka na mesma orde que as Lin. Sí. E non tiñas dúbidas ninguna. Non. É normal, porque é correcto. Sí, señor, 25 puntos para Ari Magritte. Aí vai a pregunta. Bueno, estaba ben. Algún Ben, día grazas, equipiño. algún día tiña que pasar. Son 10 Sí. puntos que quedan aquí porque pode pasar calquera cousa no sobre sorpresa. E agora o que imos facer é escoller outra cor. O seguinte é o amarelo. O amarelo. E a ver que hai no amarelo. Vaya. Un naranja. Himno. Wow, o meu peor, o meu peor. Desbota. Lembra que podes desbotar unha das preguntas e seguir xogando co que quede aquí, claro. Xa, claro, pero tampouco sei. Non O sabemos. mellor Desbota, é un tema desbota. chungo e resulta que é facilísimo. Como vedes vos? Bueno, Probablemente vecinos? está eu porque desbotaría. o máis Desvoto, difícil ¿no? que hai dentro- Desvoto. Todos sabes, non, que senón non se entende. Desvoto Pero que dicía- amarelo. Que dicía? O máis difícil que va a haber aí vai a ser deseño gráfico. E para Desvoto ti, amarelo e paso a black. Sigue estando diseño gráfico. No diseño gráfico estivo o Fatal. ano xa pasado. saiu. E que o ano pasado, sabes que cando sobra un tema, queda para o seguinte concursante. E no teu caso, non desbotaches na última vez ningún tema. E o que quedou foi deseño gráfico que foron pasando como la falsa moneda que de mano en mano va. Que era- Foron pasando de concursante a concursante ata que houbo que contestala cando chegou a final porque eran 10 temas e non podían desbotar ningún e quedou deseño gráfico. O sea, A que mesma- ese era o tema. Que Bueno, ese sería o meu tema. claro, pero Guai, pa min. non foi. Nada, Bueno, non pero imos con outra Que me cor. podías preguntar por unha tipografía ou algo así. Claro, eu que sei. Bueno, O era- negro. O negro, Sí, sí. o negro. E agora sí que hai que roer todo Agora isto. hai que quedar Segunda con- pregunta. Música. Veña. Música hai que apostar primeiro. Antes de nada hai que apostar. Canto apostamos por música? Temos aquí a Pini, hoxe, como a ven sendo habitual. Dani Lorenzo pode ser de axuda ou non dependendo. E Claro, Pablo Sanjeo pode ser de axuda tamén, Depende da pregunta. Bueno, Voulle ti- dar un... ti Eu es debería... música. Pero claro, é que depende do que preguntes. Depende Pode ser moi moitísimo. fresco ou menos fresco, dependendo. Pero ainda que sexa pouco fresco, mira... Bueno, voulle dar un... Non sei se o 6 ou o 4. Que me dicide? O 4, veña. O 4. E hai que coller obrigatoriamente na segunda pregunta un sobre sorpresa, polo tanto, escolle calquera deles e lee, por favor, ti mesma. Vale, xa eu mesma. E que che di? Sumo 5 puntos. Suma 5 puntos. Bueno. Nin tan mal. Podía 30. ser de 20. 30 puntos. Bueno, podía ser o de 20, pero xa tes aquí este sobre sorpresa, estamos. son 5 puntos. Imos escoitar un pouquiño Alá isto, Pini, para ambientar a pregunta. Joselito. Por ahí viene Joselito
la cola llena de vino de Chiclana. Ya tiene las ganas y ahora solo busca un sitio donde le dejen cantar. Ponme otra copa, tú ya sabes que mañana voy a la mar. Y ay, Joselito. Y ay, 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 ay. Estamos escoitando Joselito, pertencente ao álbum de Kiko Veneno, Échate un cantecito, que foi, segundo o propio Kiko Veneno sempre di, o disco co que el comezou a vivir exclusivamente da música. A pregunta é a seguinte: en que ano publicou Kiko Veneno o seu álbum Échate un cantecito? E temos opcións. Ah, menos mal. 1992, 1993 ou 1994. E aquí Eu, xa de entrada, cando escoitei, veume a cabeza o 92, pero vou confiar en Pini. a ver, Sendo que está aí na- imos facer o que facemos nestas ocasións. Por todo que Pero vin foi hai posterior, pouco- foi posterior. A ver, imos facer para ir axudando, imos desbotar a opción, se tedes algunha, claro, que credes que non corresponde. Non, a ver, del 92, 93, 94, en serio. Bueno, non sei, o mellor É moi aínda que difícil iso. Hai algunha, vou preguntarlle a Pini, que sei que ademais gustalle Kiko Veneno, non sei se o ten perfectamente. Claro, eu non. Eu é de recordos de escoitar esta canción, pero Pini, probablemente... hai algunha data que ti nun principio desbotarías? Uf, que eu pensaba no 94, Sí, pero non dallo teño seguro. 4, sí, sí. Eu tamén empecé sí. no 94. Sí, sí, dallo 4. Veña, que aparte foi o número que collemos. Dallo 94. 94, aparte Sí. se sumas 9. Claro, Vale, 9, 4 seis, e 6. Entre 2, Sí, 6. sí, Eu 9, 4, 13, 3 e 1, 4. Seis. De novo 4, todo 4. 1900. Estou 4. seguro, Sí, sí, da igual, Pini. Non está seguro, non? Non, a miña Eu creo dúbida, que sí, que a no miña 94. dúbida iba a ir para aí. Porque a atitude ao mellor é outra tamén, eh? Sí, hai outra actitude. Está intentando impostar outra actitude, pero é a mesma de antes. 94. 94 Sí. definitivo. Sí, sí, sí. Sí. Seguro. Sí. Que lle imos facer? Non, digo porque tío, dos números No, es ti. sí, pero 94. O primeiro que dixeches? Dixen o 92. Por iso, pero Sí, é pero o non, vou de dar o 94. É o 94. Pini, vexo dubidar moitísimo Por que? en outras ocasións. Eu digo, o fogo que digades. Joder. Que non, estou intentando pensar porque hai pouco, hai un par de meses vin o documental de Kiko Veneno. este que Sí. sí. Moi chulo, eu tamén vino aí un par de Falaban, meses. estaba intentando ubicar porque falaban de que chamara a Santiago Serón para que ella sudara. Correcto, que foi cando Que isto grabou no el- en Inglaterra. Claro, pero que eu penso que decía que Santiago Serón xa estaba en solitario Sí, con Sí. Juan Perro, vale. Sí. con Juan Perro sacando a huella sonora. A ou algo huella así. sonora, claro. Sí, iso, Entonces, estou intentando buscar tamén a huella sonora. claro. Sabos o 94 os dous. Vale. Bueno, a Pini sai un Sí. pouco. Bueno, 4 puntos. Non perdemos moito. Definitivamente. Desbotamos o 93, desbotádelo. Bueno, non é desbotar, é que Quero A mí- dicir, a mí en 92 o 93 non o escoitamos. No, Quitamos o A mí 93. o 92 pareceme moi pronto. sí, Moi pronto. sí. Sí. E o 3 só é a Entonces, e o dúbida. 3 e o 4? Eu o 4 teño claro, rollo é, xa estaba escoitando no 94 porque xa viña de antes ou 94. Eu deixo do 94. Pois, definitivamente. Sí, veña. A resposta correcta, efectivamente, 1992. ¡Oh, vaya! 1992. Qué boa actitude, Mira, Moi pero, ben, pero moi non ben, me fallaba a está intuición, A intuición non me fallaba. Pero por Que que non? algo me dixo de por dentro 92. Por que Desde non que estaba puches? sonando a canción o 92. Bueno. En fin, que llevamos a hacer 1992, non, menor Bullarengue era da semana pasada, quedoume. Ia impugnar como nas Non, oposicións. está ben. 1992. De feito, eu lembro escoitar esta canción no especial de, bueno, nun programa que facía Wyoming, el peor programa da semana, que foi no ano 93.
a finais de 93 estivo xa aquí co Veneno. Eu dubidaría entre o 92 e o 93, Eu o non. 94 sabía que non, pero bueno. Non pasa nada, son 4 puntos e aínda quedan máis Dígoche unha cousa. roldas que. No próximo programa imos falar de 1994. No próximo programa, sí? Sí. Ah, que ben. Bueno, pois mira, polo menos para que quedes O meu tranquila. nome en italiano. Orange. Arancha. Pois tamén Orange. imos falar de 92, fíxate. Historia. Historia, e Historia. lembro que non hai sobre sorpresa, polo tanto, escolle sen xogar con esa posibilidade de que poidas dividir ou multiplicar. Pois mira, este que se supón que é o que non, que controlo menos, voulle dar un 8. Un 8. Bueno, pois non está nada mal. 8 puntos. Imos ambientar isto tamén un pouquiño, Pini, esta pregunta de historia na que Ari Magritte ten aínda 30 puntos, porque lembramos que no último sobre sorpresa conseguiu sumar 5 puntos, e a ver que ocorre. Veña, Non hai historia. non tes historia aí? Non teño historia. Bueno, pero non pasa nada. Pois se non tes historia, imos co seguinte. Non tes nada de historia? Facémola nós. Bueno, pois nada. Pregunta. Himnos, música. Nada, música, cousas. Non, bueno, pois quen era o presidente dos Estados Unidos o 20 de febreiro de 1993? Jo, estamos aí nos 90 a todo meter. E as opcións son Ronald Reagan, George Bush pai, Non, Bill Clinton, penso que O 20 de febreiro do 93. Claro que Non? cando Eu diría Clinton. No, do 94. No, do No, 3. do 93. 20 de febreiro É do... que non sei se hai trampa aí de 20 rollo de que sexa febreiro. o 20 Catro anos para atrás. Claro. Vamos tirar Sí. 4 anos para atrás. Sí. Este ano hai eleccións, 24, 20, 16, 12, 8, 4, 2000, 6, 2. Claro, cando invisten o presidente? Sí, aí xa En xaneiro, Clinton. Sí. No, Bueno, pero que era o 93, da igual que sexa en Xaneiro, xa era o 93. Eu si digo Clinton tamén. 20 de febreiro do Sí. 93, dis que... Digo que Clinton Sí, tamén. porque está recién Porque investido. sí. Sí. Pero Sí, que gaña sí. as eleccións a finais do 92. Claro. Bueno, pues entón, Dicimos aí, Clinton. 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 Clinton foi elixido o 20 de xaneiro. Es que ás veces cambian. Do 92. De 1993 e correcta! Sí, señor, claro que sí. E son 8 puntiños máis. Non, a min deixoume pala. 30. Sí, sí, non, pero ben, todo ben. O poder de raciocinio foi Claro, bestial. pero o tema era cando... Agora xa non volta a falar en todo o programa. Quedan dúas preguntas e dous sobres, o vermello Vermello, verde. e o verde. Pois imos ver que hai dentro do verde. E o verde hai... Deseño gráfico. Home, tiña que sair. Como é un tema meu, debería coller o 2 e non o 6, pero bueno, imos apostar forte. Lembra que hai sobre sorpresa. Hai sobre Hai sorpresa, sobre sorpresa agora, que pode sair. E se queres na última, eh? Pero podes multiplicar, é sempre mellor multiplicar 6 que 2. Pero tamén podo dividir. Ah, bueno, non, eso da igual. Claro, é mellor dividir 6 que 2. Dalle, Non, sí. Seis. No, bueno, non, que Veña, mellor dalle. dividir, Sí, non da sei igual. ben. Ti dalle. Sí, ben, é certo. Veña. Colles un sobre Aí sorpresa. estamos. Que sexa o de sumar 20 puntos. Bueno, a ver se hai sorte. Que Bueno, eu pon aí. pido. ¡Ah! ¡Suma! Non hai Sumo- como pedir. Sumou 20 puntos, sí, señor. Se non pides, non che dan. 58 puntos. Aí Foi estamos. Unha xogada Sí, maestra. señor. E imos ver cal é a pregunta. Cal destes programas de diseño gráfico foi creado antes? Vale, dalle. Adobe Illustrator, Creado antes. Non que- Corel Draw, Oh, man. Google Picasa. No, vale, eu penso que na miña cabeza máis antigo Corel. Pero o mellor foi creado antes o Adobe. Vos algún tendes non? Pois aínda onte estive falando do tema. Nunha chamada Exacto. internacional. Claro, que aquí que me Eu iba a o café poder... como sin azúcar. Que me iba a poder, O poder Adobe pa axudar churrasco, o que tenga resposta na man. Bueno, vou me quedar con Corel. Aí, fíjate aí na... Cal desvotamos? Vou Non, dicir... desbotamos o Picasa.
O Google O Picasa. Google Picasa fora, foi sí. de 2002. Claro. Que Non, e os outros hai xa estaban de desde sete moito plazas antes. tamén. Sí, Sí, eu vou co Picasa. Corel. Hai dos que quedan. Está Adobe. Vouche dicir que un foi creado en 1986 e outro creado en 1989. Simplemente para que sei, Sí, para que saiba está, saibas. sí, vou quedar co Corel. Corel Draw, É o máis antigo, o máis antigo, Sí. é, segundo tido, 86. debería. E o Adobe do E 89. o Adobe do 89. Digo eu. Chimichurri. A de unha. A de dúas. Ninguén quere impugnar nada. Non digo pola atitude, Son 6 pero puntos, non? son 6 puntos máis. Sí, home, viñenche ben. Viñame ben. E a de 3? E a de 3, definitivamente Pablo. a resposta é Que o máis antigo é Corel, que naceu no 86. efectivamente Ole, a resposta correcta é Adobe que non sabía. Illustrator. Oh, verda. Adobe Illustrator. Pablo, moi mal, ¿eh? 1900. Non tengas respostas, No, fallachesme aí en análise da reacción. Claro, Non, eu da xa fallei a actitude. segunda vez, xa non podo. O 1980. Adobe Illustrator naceu no 86, Sí, que e Corel- dotola, e- porque aparte se me dixeras o Illustrator, claro, sí. O Adobe Illustrator, sí, despois dun anterior que quero falar de memoria, non me acordo como se chamaba, era un picture non sei que Sí. fixera Adobe, pois o Illustrator sacarono, de feito foi creo que un dos primeiros programas de Adobe para antes co Photoshop. Pois e 6 todo isto. puntiños aí que perdín co... É que é certo ¿ves? que as casas antigas están fitas de Adobe. A ver, Aí isto é está, verdade. eso era a pista Digo definitiva. unha cousa, para poñerte en situación, tes actualmente 58 puntos. Con respecto ás puntuacións que temos no concurso, David Amor acadou 47 puntos e Alberto Cuña 53. Quédanche 2 puntos para apostar ou non, se colles un sobre sorpresa, e saeche a opción de Multiplicar. coller ou multiplicar ou coller un dos cartóns xa utilizados. Vale. E tes 58 puntos. O mellor non é mala idea, isto vou deixar que o faledes. En o peor dos casos que pode pasar. Claro. Que divida. Que divida. Ou que reste 10 puntos. Ou que Claro. reste 10 puntos, ese é o peor. Restar- Porque dividir 2 tampouco pasa nada. Con restar 10 puntos quedarías en 48 e se acertas son 51, quedas de segunda. No, pues, Pero- si resta 10 puede quedar en 50. Se resta. despois acerta. No, Claro, se se acerta. Agora Bueno, mesmo teño 58. E aí queda series de televisión. E aí queda series de televisión. Eu creo Sí, señor. que hai moitas opcións. Son 4 opcións e un par delas son regu, unha peor de todas e son as 2 puntos, pero tamén hai opcións de multiplicar por 2 o que apostas ou de recuperar un cartón dos que tes aquí. Hai un 75% de posibilidade de que saia ben, O peor é restar 10 puntos, porque dividir sería dividir 2 entre 2, Exacto. non? Queda un. Dous entre, claro, Queda sería un. un punto. Bueno. Pero que non pasa nada. Entón, teño que ir a por cal é o mellor que me pode sair agora mesmo. Agora Sumas Multiplicar- 5. Ah, no, recuperas recuperas un cartón. Ah, vale, quero recuperar un cartón. Bueno, pues veña, veña. imos buscar aí o Falando sobre de de educado. quero recuperar un cartón. Nestes intres, Ari Magritte está tentando recuperar e pon... Oi, tocoume o peor. Que pon? Restas 10 puntos. 48 temos aí. Bueno, pero Fatal. xogaches, xo dicía Mayra, xogar é o que ten. Aí estamos. De todos os xeitos, imos ver que nos toca, son series de televisión. Series de televisión. Veña, imos escoitar isto. Estamos escoitando esta sintonía, por certo, composta por Joe Raposo. Fox. Sí, Joe Raposo. Xosé Fox en galego. Que ademais Joe Raposo é un tipo que fixo moitísimas sintonías De series. para Barrio Sésamo. Sobre todo para a primeira época, grandísimas cancións.
E con esta sintonía de Joe Raposo, a pregunta é a clásica. A que serie de televisión pertence esta sintonía? A elixir entre tres. Que por certo non. Como Que non? por certo utilizamos a sintonía que se usou no piloto, que é a mesma melodía que logo se usou coa serie, pero como pista podemos dicir que a serie sí que tiña letra. A sintonía que coñecimos. When you open that door. Sí, Bueno. Apartamento para tres. eu penso que é máis antiga, Máis antiga. Como Sí? Apartamento para tres é moi Apartamento para antiga. tres é moi antiga, Bueno, vou vos deixar. No. Apartamento para Pero tres. apartamento, sí, me parece un bo disparo, Apartamento para tres. Eu penso que Os non. Brady, unha desas. Sí, así, máis tribu dos máis. Brady. No, a tribu dos esa Reyes, non é. that's the story Pero mira, como era? of lovely lady. Como era o Roper, había así como Sí, de George- matrimonios George destos. Mildred. Pero, George e Mildred. pero A ver, Veña, Apartamento vou ir a- para tres foi unha adaptación, digo porque estás falando do Roper, creo que mercaron os dereitos. Apartamento para tres era a adaptación do Niño de Robin, que era a súa, a serie británica, na que efectivamente saían os Roper, que despois tiveron, ou antes tiveron a súa propia serie. Tamén saían uns George e Mildred de la Sí. serie. Os Roper tamén creo que tiveron serie propia estadounidense e despois saía que falou el Apartamento para tres, saía era o Niño de Robin, o ano o respectivo. sí, moi antigua non é. 70, 80s. 80. O piloto desta serie gravouse no 1976. A min Podría ser Apartamento para tres, que va. No. Ok. A ver, É un tiro aire, Pouco. Eu vou ir por George. Podemos George e escoitala, Mildred. podemos escoitala de novo Non porque me vai axudar. Bueno, a ver. A ver, sube un poquinho, Pini. A música sí que é 70 ya total. Waiting for you. Aquí dicían o nome en inglés. Eu dixo unha cousa, ou se isto non me moito Dani, ou... Sí, Apartamento para Eu non me atrevo porque non estou seguro. Pois tampouco, pero Pero soa- se ela pero- se a soa invitada moito, soa quere moito. Pero se xa da igual, xa estamos perdidísimos no río, No, veña. No, perdidísimos non porque estarías con 50 puntos en segunda posición, clasificada para a final. Non está mal a puntuación, non está nada mal, non é doada. Bueno, isto que houbo. E agora a ver que ocorre. A ver, É estas que non dará a elixir tanti tamén. Apartamento Xa- para tres a votaron en Telecinco, non? votaron en Telecinco no ano 80 e pico. 90, xusto 90, cando sí. saiu É que para min é moi Era- recente, tío. Era tan E antigo, o isto, sea, era unha claro, serie xa que vina de bella. do Sí. 76. A ver, cando emitiron, Sí, eu non é sí. por falar de Sí. Apartamento para tres, No, sí. pero Apartamento para tres era unha serie que creo Pois que tivo veña, moitas deixamos tivo moitas Apartamento. temporadas, Apartamento foi a que na que salía Michael J. Fox. No. saía John Ritter. John E Ritter, Michael sí. J. Fox salía en unha moi famosa. Enredos tamén. de familia Enredos de chamouxe familia. aquí, que era facía dun rapaz novo republicano nunha familia de Ah, E hippies. Esa logo do 76, estaba no. Os problemas crecen que salía Kirk Cameron. Kirk Cameron. Nos 89. Esa sí que a votaron a primeira. Sí. Vale, vou mira, xa Robin que fallei o do 92-94, vou manterme confiando no equipiño e imos ir con Apartamento para tres. Apartamento para tres. Sí, a tope. Pois a resposta correcta é unha mágoa, porque Porque era hai George que- Mildred. que hai que fiarse da intuición. Three's Company, Apartamento para tres. Co cal Ari Magritte remata este concurso, esta edición do concurso CQN en segunda posición da clasificación xeral con 50 puntos, que están moi ben. Maravilloso. Cuidado que podía sair, pero bueno, ás veces xogar é o que ten. Claro. Pois íamos facer uns todólogos, non? Pero mellor xa non nos facemos porque, Vai, que sorpresa. Marchou. porque por O tempo certo, marchou. vou aproveitar estes minutos, que me quedan 3 minutos básicamente de programa, para dicir que hoxe está con nós Robert Carcos, que ven visitarnos, va a poñer a nota musical do programa.
E teño que dicir que Robert Carcos, aparte de que forma parte de Ari Los Magritte, que agora mesmo está aínda recollendo, porque seguro que mentiu como unha bellaca. Ari Recollemos Magritte, todos. Se Robert non conduce, quen trouxo a Robert ata aquí? ao pai. O pai, seguro. como O pai, levan sí, sempre, home, como levan dixo sempre. nada, trouxo no eu. Bueno, pues Robert Fans todos do pai de Carcos. Sí, iso sí, é certo. Robert Carcos está con nos, hoxe vai nos interpretar un tema dos seus, pero que teño que anunciar que a vindeira semana, que vai estar tamén aquí con nos en rigoroso directo, Robert Carcos vai estrear tema que se chama Click, é dicir, o vindeiro sábado 26 de outubro estrea en todas as plataformas o seu tema Click, e esa mesma noite na Radio Galega aquí no Como que non vai interpretalo por primeira vez en rigoroso directo. Isto é espectacular, entón Temazo. que se aibades que Temacísimo. Robert Carcos estrea Click en plataformas o vindeiro sábado e que esa mesma noite vai estar aquí interpretando por primeira vez, vamos, estrela directo? mundial en rigoroso directo. Ten que escoitalo todo o mundo, Ese- A ese Robert hai que escoitalo sempre. Xa sabedes, Plataformas, a todo meter. Robert Carcos, que está en todas as plataformas, Spotify, en Amazon Music, en todas. En todas as composicións musicais de Vigo, parece ser Tamén tamén. están moitas. Pois que os saibades, que Robert é amigo do programa, leva aquí como Ari, vamos, leva visitando como que non dende a segunda temporada, levamos 8. E sempre de cando en cando vai pasando, é un luxo, é un gran amigo, e por iso emprazamos a todo o mundo. Lembrade, o vindeiro sábado 26 estrea en plataforma Robert Carcos Click e vai interpretala en rigoroso directo esa mesma noite, no como que non, pero iso vai ser a vindeira semana. Hoxe vai tocar outra cousa, pero antes de nada imos despedir o equipo. Fran Rodríguez, unha aperta grandísima. Pepe Capelán tamén, que vai estar con nos a vindeira semana nun CCCP novo. Alejandro Martínez Pini, que estivo nos controis técnicos. Dani Lorenzo, Pablo Sanjeao. E o aplauso da noite para Ari Magritte. Claro que sí. 50 puntos, 50 puntos. 50 puntos, que non estivo nada mal, e nos rematamos con música en directo como nos gusta facer aquí no Como que non. Ele, Robert Carcos, e hoxe vainos interpretar tamén en rigorosísimo directo coa súa guitarra e a súa prodixiosa voz este tema, Bichos Raros. Voy a escribir esta canción para decir lo que yo quiera, para sentirme como el sol cuando atraviesa una tormenta. Espérame en tu habitación, que voy a hacer lo que me digas, que si tú quieres yo me voy, que no me voy sin que lo pidas, que lo mejor es olvidar y relamernos las heridas como las flores del jardín, que siempre están sin que lo pidas. Voy a acariciarte y a perder el control. Sabes muy bien que siempre quise darte lo mejor, porque yo no quiero perderte y es un cosquilleo que me llega a los pies, que me atraviesa y que me dice que algo entre los dos hace que yo no quiera perderte. Te encantará esta situación, nos gusta ser dos bichos raros, desayunar en el salón y levantarnos muy temprano. Siempre intentamos que el dolor solo parezca un día malo, que las agujas del reloj congelen nuestro instante y voy a acariciarte y a perder el control. Sabes muy bien que siempre quise darte lo mejor, porque yo no quiero perderte y es un cosquilleo que me llega a los pies, que me atraviesa y que me dice que algo entre los dos hace que yo no quiera
perderte, de tantas vueltas que me dio la vida. Uso vinagre para mis heridas, que yo me muero si te vas, porque nunca es suficiente si no estás. Y recordarte con fotografías no forma parte de lo que decías, que yo me muero si te vas, porque nunca es suficiente. Voy a acariciarte y a perder el control. Sabes muy bien que siempre quise darte lo mejor, porque yo no quiero perderte y es un cosquilleo que me llega a los pies, que me atraviesa y que me dice que hay magia entre los dos y que yo no quiero perderte.